Hay que ver para ahí. Así está bien. Claro, es que el sitio es fatal, ¿eh? Bueno, hay obras por ahí. Querida Paula, ya elegimos mejores sitios, ¿eh? Ya, cuando quiera. Excelentísimo señor alcalde, excelentísima presidenta de la Diputación de Pontevedra y concejales del ayuntamiento, en fin, a al representante de la asociación de vecinos, a los vecinos de la parroquia que estáis aquí presentes. Hoy San Payo está de fiesta, ¿eh? Hace 3 años un vecino aquí presente me dijo: aquí un cruceiro estaría muy bien, para la iglesia, para la ciudad. Y se encendió una luz. Entonces, recordando lo del Evangelio, pedid y recibiréis, y también pedid con humildad y confianza, así lo hicimos. Y la respuesta por parte de la Diputación, de la presidenta, fue inmediata, con prontitud, con benevolencia. Y para esto solo hacen falta palabras. Y en aquel momento la Escuela de Canteiros de la Diputación de Pontevedra comenzó a trabajar. Adrián y Paulo pusieron sus ideas, su experiencia, su conocimiento a trabajar aquí, hasta plasmarlo en este hermoso cruceiro modernista, de acuerdo con la construcción de la iglesia. Vivimos nesta cidade fermosa que vai crecendo polos barrios, e hoxe, donde temos estas vistas tan bonitas sobre a ría e sobre a cidade, tamén acrecéntase con esta obra do cruceiro da Diputación. Eu só quixera hoxe cantar como Plácido Domingo, para cantar un gloria, gloria, aleluya, gloria, gloria en nombre deste pueblo, desta parroquia, a todos os presentes. Moitas gracias, señor alcalde, excelentísimo señor alcalde, presidenta da Diputación, non sei como agradecerlle todo isto desde o máis profundo. Vai sembrando a cidade nosa e tamén a provincia con fermosas obras ao largo de todas elas. Moitas gracias a todos, o señor alcalde, por estar aquí con nós, axudándonos. Bueno, bo día a todas e a todos. Unha maravilla vir a un acto para facer a inauguración oficial dun cruceiro e atoparse con que está o párroco e tamén representante de obispado rodeado de veciñas e de veciños, non? A verdade é que é moi fermoso que isto sexa así. Galicia, provincia de Pontevedra, Vigo, é terra de cruceiros e tamén é terra de canteiros. Nós somos un pobo que traballa moi ben a pedra de forma secular. De feito, os nosos canteiros traballaron por todo o mundo. A Deputación de Pontevedra ten unha escola de canteiría da que se sente moi orgullosa e nós queremos que siga habendo obra deses canteiros e que siga quedando en cada un dos recunchos da nosa provincia, moi particularmente en Vigo, onde estamos facendo moitas obras coa escola de canteiría. Eu quero amosar a ilusión que me fai ver tan feliz ao párroco. Realmente o que máis me emociona hoxe é velo tan feliz a él, non? Porque, bueno, pois, se eres capaz de facer cousas que satisfacen a veciñanza, pois non hai nada mellor que eso. Así que eu hoxe me sinto encantada de estar aquí co párroco e con toda a veciñanza que nos acompaña, que lle dou as gracias
por ter vido a esta inauguración. Muy bien. Yo, como es habitual, voy a improvisar. Significa que estaré una media hora improvisando. Así que no tengáis prisa, que nos va a dar aquí la hora de comer. Y es que, oye, podemos hacer la comida? Pois se hai que facer comida, facémola, Eu a facer non estou seguro, pero a comer estou seguro de que vou. E vamos, eu sempre veño as festas a todas. E a traballar máis. Bueno, é un día tan importante. É un día tan importante porque cando se pon un cruceiro en un lugar, eso queda para o resto da historia. Os cruceiros son a permanencia, son os lugares de encontrarse, son os lugares de pasar, son os lugares de identificar os territorios, os espacios e as persoas. E hoxe, querida presidenta da Diputación, querido párroco, amigas e amigos, hoxe estamos poñendo en un lugar da cidade de Vigo un cruceiro. E iso vai a marcar os tempos a partir da hora. Porque ao lado de a igrexa está o cruceiro. E falaremos da igrexa, pero falaremos do cruceiro. E un cruceiro é unha parte tan importante de antropoloxía, da nosa forma de entendernos, da forma de transitar por tantos lugares, por tantas corredoiras, por tantas vías, por tantas carreteras, de todos os lugares de Galicia. E agora de Vigo. E aquí en este cruceiro, e quero felicitar, querida presidenta da Diputación, aos canteiros, é unha mezcla de arte modernista, pero con as dúas imaxes, San Pallo e o Cristo visualizadas na forma tradicional do arte románico, é unha combinación fantástica, extraordinaria. E un cruceiro de tamaño monumental, porque ao final é a forma na que un se identifica ao lado da escultura, porque é unha escultura monumental, pero chea de sentimentos e de sensacións. Por iso, o noso recoñecemento a Carmela, primeira tenente de alcalde de Vigo, presidente da Diputación, polo seu traballo perenne, por este regalo, este donativo á cidade de Vigo e á parroquia. E segundo, me quería dirixir ao párroco, a Plácido, para decir que canto camiño nos queda xuntos todavía. Cantas cousas temos que recorrer, temos que seguir facendo, temos que seguir completando, e aí seguiremos estando. Nós, estarás ti, estará a asociación, estará Boullo, estarán o resto dos que estades aquí, verdad? Porque os camiños, unha vez que se inician, a marcha continúa para sempre. E isto é o máis importante, que isto ten un principio que ahora, pero xa non ten final. Xa permanecerá, tras nós vendrá outra xente, e este xa pasará a ser un cruceiro real, da forma de entender a cidade de Vigo, da forma de entender San Pallo, da forma de entender a tradición, para os religiosos a religiosidade. Eu veño ora de un acto que é un concurso de ideas para construir unha zona diante da Basílica da cidade de Vigo, da concatedral. E eu decía ali que eu sinto unha especial emoción en esa obra, porque o bisavó do meu avó, no ano 1815, José Manuel Caballero era alcalde de Vigo, e puxo a primeira piedra da colexiata da cidade. E agora me toca a min poñer a primeira pedra diante de esa basílica. Con Carmela pasará o mesmo. Chegará o neto do teu bisneto e vendrá aquí a ver algo que ti puxeche a primeira pedra, o párroco nos deu o visto bo, toda a asociación de veciños e tantas veciñas e veciños forman parte deste proceso, e pasarán os tempos e seguirá esta idea, seguirá esta forma de entender o Vigo alto, porque este é o Vigo da montaña, este é o Vigo que está situado na parte alta, e que en tempos veñideiros xa veremos como resolvemos estas costas, porque estas costiñas chejan ben, estas costiñas chejan ben. Así que, moitas gracias a todos, é un momento moi emocionante,
porque estamos construindo unha parte tan importante da cidade de Vigo en esa forma solemne e tradicional, con un cruceiro extraordinario e monumental. Moitas gracias, Carmela. Moitas gracias. Señora Carmela quiere que trabaje con ella algo. Cuéntame. Sí. Me tiene que contar algo. Bueno, un placer. Yeah.